Escoller unha película preferida é unha misión imposible, porque ao longo da miña vida o cine vivino de xeito moi apaixonado e houbo bastantes películas que me marcaron. Con cal quedarme? Pois teño na man catro das que me marcaron por diferentes razóns. Entendo por me marcaron películas que despois de velas non é esa mesma persoa que antes de velas. Dubidei primeiro entre algunhas máis antigas. Jules e Jean de Truffaut fora para min unha película magnífica, emocionante, como tamén o fora Paixón de Bergman. Pero, postos a decidirme por unha, escollín unha película máis nova, creo que é do 87, que é O festín de Babette, do danés Gabriel Axel. Esta película a mí pareceume maravillosa por varias razóns. Primeiro, porque desprende tal vitalidade e tal optimismo que contaxia a calquera que a vexa. E segundo, porque me parece que a historia que conta, aínda que pase nunha aldea perdida, por certo, como pasa a Ordet, de Dreyer, que aínda que pase nunha aldea perdida da costa danesa, bueno, pois é unha película que se pode trasladar a calquera tempo, a calquera espazo, a calquera lugar. E sobre todo escollina porque hai un momento da película, para min inesquecible, no cal, cando a protagonista, Stéphane Audran, cando a protagonista se queda arruinada despois de ofrecerlles aquela comida, aquela cea extraordinaria aos habitantes daquela aldea perdida, cando se queda sin cartos, e lle din, botándolle en cara, bueno, pero gastache todo isto nesta comida maravillosa e agora non tes cartos. Ela responde de xeito orgulloso, un artista nunca é pobre. Entón, a mí esa frase pareceme que resume o goce de vivir e descubre a importancia que ten a arte na vida das persoas. E creo que, bueno, eso é suficiente para que acabe destacando por riba das que dixen ou por riba desta outra que teño na man, o País, Texas, de Wim Wenders, que tamén parece unha película inesquecible.